Un muro trapezoidal e máis de 15.000 toneladas de formigón están encaixonando o río dos Gafos dende Alcalde Evia ata Xeneral Rubín. Son algúns dos datos que arroxaron as primeiras sondaxes que se están a realizar para avaliar a viabilidade do proxecto de renaturalización. A información que vamos sacando, xa digo, para a alternativa é absolutamente necesaria esta información, nos está aportando información bastante diferente da que había previa, pois combinalo con eses obxectivos de renaturalización. Bueno, esa será a seguinte fase. Con esta información, o Goberno local ve con máis optimismo o proxecto de destape deste treito urbano do río. Eu creo que sí, senón non seguiría. Eu creo que sí. Outra cousa é como. De feito, Mosquera abriu a porta a que se realice por fases para poder afrontar a envergadura do proxecto. A intervención conta cunha subvención da Fundación Biodiversidade de 2,3 millóns de euros e terá que estar rematada antes de finais de 2025. Nós temos que renaturalizar para non perder os fondos. Ben, estamos vendo como está todo eso, que, como vedes, hai conclusións distintas ás ideas que tiñamos inicialmente, a información que tiñamos inicialmente, non? En función deso, pois propoñer as alternativas. Segundo o edil de Obras, o destape do río non sería suficiente para axustarse aos requisitos da Fundación Biodiversidade. É preciso acometer a renaturalización do Gafos, unha intervención máis profunda. Naturalizar significa o seguinte: A, que lle poida entrar, que este en contacto ca atmósfera e ca luz solar. O sea, destapar. B, que este en contacto coa terra. O sea, que o cauce por abaixo non tiña formigón. Polo menos non teña dunha maneira continua. E C, si pode ser, a poder ser que este en contacto ca capa freática, o sea, que a agua que hai fora na terra poida entrar e salir ao río. Agora comezará a segunda fase do estudo xeotécnico que contempla perforacións e incluso catas abertas no patio do Colexio de Campolongo e na contorna dos edificios residenciais. A intención do Goberno local é que o informe final este rematado no mes de xaneiro para avaliar as posibilidades.